cualificar o curso? Pois foi un curso complicado, porque moitos rapaces necesitaban ese contacto estreito, moitos rapaces necesitaban a hora de comer que axudarles a comer e non podías ter ese contacto. Anecdóticamente, pois, sobre todo os pequeniños, cando estaban moi nerviosos, pois, os sacábamos da mesa e dábamos unha volta con eles para tranquilizalos. Satisfactorio porque chegamos ao final de curso sen ningún problema, conseguindo, bueno, pois, que os rapaces mantiveran ese equilibrio entre a norma e a saúde emocional. E, bueno, esperamos que o curso que ven, pois, poidamos volver un pouquiño máis á normalidade. Moitísimas gracias a todos e a todas polo voso compromiso, a vosa confianza e, sobre todo, o esforzo que fixéchedes para que este curso saíra adiante.